Ola pequeños investigadores, e bienvenidos a una nueva pista do noso preguntoiro científico Edu Cabarrier. Recordade que esta é xa a segunda pista do noso personaxe deste mes e que se acertas o seu nome podes levar un fabuloso premio. O noso científico misterioso foi un experto navegante que dominaba as técnicas da época para orientarse en alta mar. En 1568 participou unha expedición que descubriu no Pacífico Sur as Illas Salomón. A volta ao Perú, recibiu a instrucción do virrey Francisco de Toledo para que escribira a historia dese territorio. O noso científico viaxou polo país e documentouse entre 1570 e 1572, publicando ese ano o libro La Historia de los Incas, documento no que describe a actividade dos distintos reis incas. Non está mal esta pista, eh? Quizáis, tirando do fío, poidas chegar a descubrir a identidade do científico misterioso deste mes. Se é así, envíanos un email coa túa resposta a educabarrie@fbarrie.org e se aínda non estás seguro, moi atento e recorda que a semana próxima publicaremos unha nova pista.